Somos moi diferentes. Y... Que as redes sociais se inunden este 4 de febreiro de, de unidade. Esta é a mensaxe que de lanza neste vídeo a Asociación Española contra o Cancro hoxe no Día Mundial desta de Enfermidade. De Desde a Delegación Lucense convidan a sumarse a esta campaña con mensaxes de apoio en redes sociais a través do hashtag Acuerdo Contra el Cáncer e sumarse a firma colectiva na súa web para lograr xuntos un gran acordo na loita pola desigualdade que hai detrás desta doenza e que se está vendo agravada durante a pandemia. O cancro segue a ser un dos problemas sanitarios, sociais e económicos máis importantes do noso país. Cada ano diagnosticanse uns 275.000 novos casos e actualmente 1,5 millóns de persoas sofren esta lacra social. Un ritmo de crecemento preocupante que precisa do teu compromiso. Un gran acordo para que todos sexamos iguais fronte a esta batalla. cáncer para que todos seamos iguales frente a él.